Pídeme que recomende un libro da Través e aínda que noutro momento probablemente diría que non vou recomendar ningún porque non hai ningún que me chegue. Véxome na obriga ética de recomendar un libro de poesía e neste caso vou recomendar o último libro de poesía publicado pola Través, o libro Os pasos da procura, do meu carísimo amigo Celso Álvarez Cácamo. Un libro que, como xa comentei na presentación que fixemos del na Coruña, é algo que me satisfaz moito máis do que cualquier dos meus libros, realmente, porque é algo que acompañei desde hai moitos anos, é un libro que resume décadas de poesía e décadas de vida, e que no meu caso me causou unha satisfacción enorme. É un libro complexo, un libro que requer varias leituras, un libro que mistura épocas da vida, que mistura ámbitos bastante diferentes da vida, que fala moito da familia, fala dunha familia que, como sabe o Celso, un modelo de familia que non comprendo, que está bastante lonxe da miña propia experiencia, mas que reproduce un mundo que debe ser coñecido. E máis nestes momentos, pouco depois de escrever este libro, de ser publicado este libro, de presentar este libro, o Celso sofreu unha perda brutal na súa familia. Sofreu unha perda que tamén sofreu a cultura galega, dunha pintora extraordinaria, dunha artista extraordinaria, de Berta Cácamo. Eu sempre pensei que toda a poesía do Celso surxe doutra morte na súa familia, dunha irmá pequena que morreu moi noviña e que marcou, entendo, a existencia do Celso e da súa vida. A vida é unha cousa cruel e extraordinaria e que este libro apareza, se publicite, naza para a xente, para que a podan ler, xusto neste momento é unha desas, non sei como explicalo, unha desas, non me sai a palabra, unha desas cousas da vida, vamos a utilizar unha palabra deste tipo, que nos di que xoga, que a vida xoga connosco, que brinca connosco, que se ri de nós. Eu recomendo este libro porque me parece que ten unha cualidade literaria extraordinaria, unha cualidade lingüística magnífica, unha sintaxe, sobre todo por encima de todas as cousas, é pura sintaxe este libro. E conta moitísimas cousas. Sei que ler poesía non é o máis fácil, sei que ler poesía exixe moito, mas se alguén debe ler alguna vez na súa vida un libro de poesía, eu recomendaría que lese este, porque é poesía en estado puro e é moito máis. É un modelo ético, é un modelo de observar e comprender a vida e é un conxunto brutal de emozóns que merece ter un público, que merece ser coñecido, que merece ser publicitado e que en cualquier literatura normal do planeta ocuparía un lugar central nas letras.